Rodas, áncoras ou nasas son só algúns dos obxetos que se poden atopar no fondo mariño. Conscientes desta situación e do nocivo que pode chegar a ser para as especies que habitan nel, dende Portos de Galicia poñen en marcha cada ano o plan de limpeza de fondos mariños. A limpeza, digamos que supón unha mellora para que a fauna das dársenas, non? Que a veces o acumularse diversos tipos de materiais pois acaban dañando hasta facer desaparecer esos microorganismos, todo ese tipo de vida que existe no fondo das dársenas. E tamén, por suposto, cando poñemos en marcha este tema, pois o que queremos é contribuir a seguir concienciando ao conxunto da poboación do importante que é preservar o fondo mariño, o entorno dos portos, pois para o seu futuro, para o seu mellor estado ambiental, non? 5 portos galegos forman parte desta iniciativa: Baiona, Cesantes, Bueu, O Grove e Vilanova de Arousa. Nestes dous últimos recolléronse unhas 7 toneladas de refugallos. Sempre resulta un pouco anecdótico o tipo de cuestións que se retiran. Pois a título de anécdota, este ano me parece que se retirou un motor fuera a borda, se retiraron algún skateboard destos, estas cousas que caen normalmente de xeito accidental e foron retiradas, pero despois o habitual son rodas que forman parte das defensas de Rosario, cabos, nasas, caixas, algún contenedor, ese tipo de cuestión, non? Este plan que estamos desenvolvendo na provincia de Pontevedra, en este caso xa executado, se está executando estes días na provincia de Coruña, tamén se fará na de Lugo, e, deste xeito contribuímos a manter no mellor estado posible as dársenas portuarias autonómicas. Tendo en conta os 5 concellos nos que se está a actuar, dende Portos de Galicia afirman que unhas 18 toneladas de lixo foron retiradas dos fondos mariños.